O Centro de Saúde de Ribeira promove un programa pioneiro para deixar de fumar. Por el pasaron xa 129 persoas e 62 abandonaron o hábito, cifras que se destacaron na previa do Día Mundial sen Tabaco. Mañá 31 de maio comemórase o Día Mundial sen Tabaco e Ribeira aproveitou o día de hoxe para afondar no programa que están a desenvolver os profesionais do Centro de Saúde para axudar a xente a deixar de fumar. A iniciativa, coñecida como Decidín deixar de fumar, realízase dende hai máis de 2 anos e a través dela uns fumadores axudan a outros a conseguilo. Apuntouse que o paso primordial é que a persoa estea concienciada en deixar de fumar e logo comezar a asistir ao grupo. Madrugar durante 6 semanas para acudir ao centro de saúde ás 8:15 da mañá. E poñer atención e modificar os hábitos do día a día tan ligados ao hábito de fumar. O cafeciño, non? Despois de comer, antes de dormir pola noite, seguimos tomar algo cos amigos e despois tamén pautar tratamentos farmacolóxicos a quen poida necesitar. Aquí quero facer agradecementos aos laboratorios que nos axudan con material, vale, que vedes por aquí, e que estamos facendo tamén agasallos, se vedes por aí, a xente que cumpliu o obxectivo de deixar de fumar. Promoveronse cambios de hábitos para reducir o risco de problemas cardiovasculares e para mellorar a calidade de vida da poboación. Para coñecer como está indo o resultado, está a desenvolver un estudo xunto co persoal de cardioloxía do CHUS. Queremos coñecer cal é a verdadeira efectividade da intervención, medir como se reduce o risco cardiovascular daqueles usuarios que deixaron de fumar tras 12 meses de seguimento e medir se mellorou a súa calidade de vida. Iniciáronse 18 grupos, sí? 12 grupos xa remataron o seu seguimento de 12 meses, cunha efectividade de casi un 50%. É dicir, de 129 usuarios a seguimento durante un ano, 62, que non é pouco, seguen sen fumar. Algo moi aplaudido no Salón de Actos do Concello de Ribeira, que acolleu o acto. O subdirector de Humanización da Área Sanitaria, Juan Manuel González, destacou este programa. Se faz cousas, pasan cousas, e se despois profesionais tan implicados, como é o caso de Isabel, como é o caso de Rosana, como é o caso de Ana Suárez, de Alejandro Ramallo e de Pablo González, a realidade é que se poden poñer en marcha programas como os que se promoveron desde o Centro de Saúde de Ribeira, como Decidín deixar de fumar, cos resultados que nos acaba de comentar o Raquel, que están a vista de todo o mundo, e que de alguma maneira o único que podemos hacer é salientalo, darlle un pulo, promovelo e, sobre todo, participar aquí en un momento. O sea que, en ese sentido, moitas gracias a todos os participantes, moitas gracias tamén ás persoas que se benefician dos resultados deste programa. Pola súa banda, o alcalde ribeirense Luis Pérez Barral destacou a necesidade de poñer solucións e previr este problema social con diferentes medidas. De hai anos tamén temos diversas praias, por exemplo, que están libres de fume, ou eso é a intención que ten a administración local, que os fumadores eviten facer uso desas praias, ou que polo menos se aparten para que as familias podan estar nun entorno saudable e que non haxa que respirar fume de tabaco. Pero aparte diso, aparte desas praias, dende a unidade de condutas aditivas que temos no Concello de Ribeira tamén se está facendo moito traballo con respecto a calquera tipo de adicción, non só ao tabaquismo, senón outras. E, aparte diso, colaboramos con entidades sociais como pode ser con Renacer, que todos os anos fan campañas e que este ano tamén estaba implicado, se non me equivoco, un supermercado tamén en Ribeira que se sumaba a todas esas campañas que vimos facendo dentro das administracións públicas. O concelleiro de Sanidade Local, Juan Luis Furones, achegou datos vencellados ao consumo de tabaco e as súas consecuencias na saúde. Esto supone para el país entero, para toda España, alrededor de 63.000 muertes evitables al año, que se dice pronto, que supone prácticamente un tercio de los cánceres nuevos que se diagnostican al año, y que influye no solo en los cánceres y en las enfermedades cardiovasculares, sino con cosas que normalmente no asociamos, como puede ser la diabetes. También tiene una asociación significativa con el tabaco y no le damos importancia muchas veces, ¿vale? Todo esto
Pues claro, evidentemente preocupa y mucho, porque es una fuente inagotable de consumo de recursos sanitarios y sobre todo de pérdida de población que es relativamente joven, porque esto es la causa de mortalidad, supone el 13% de las muertes en mayores de 35 años. Tamén apuntou que a porcentaxe de mulleres maiores de 15 anos que fuman en España é maior á media mundial. Furones fixo fincapé na importancia de contar con apoio para poder deixar o hábito de fumar. La dopamina se tiene que sustituir con otra cosa. Entonces, sin ayuda, dejar de fumar no voy a decir que sea una misión imposible, pero es prácticamente imposible. Porque ese suministro constante que tenemos de sustancias satisfactorias que nos vienen al cuerpo lo tenemos que compensar de alguna manera. Cuando uno deja de fumar y deja de liberar la nicotina que le estimula la liberación de dopamina, necesita hacer algo. Y ese algo puede ser desde hablar hasta madrugar, como bien decíais vosotros, hasta pasear, hasta montar en bicicleta o jugar al parchís. Cualquier cosa que mantenga toda esa liberación de las dopaminas. Si no se ayuda, prácticamente va a ser imposible dejar de fumar. Ao longo da mañá, diferentes persoas compartiron a súa experiencia logo de deixar de fumar, nunha xornada na que se afondou tamén en como afecta o tabaco ao corpo.